Mirade atentamente o que pasou. Eu publiquei en Twitter, X, isto do tema de como se atacan os símbolos culturais. E o PP colleu iso e fixo o que é hoxe unha campaña política que trata de persoas tirándose pedras, para ir contra Cigansino e todo esta parte nacionalista. Byung-Chul Han ten un ensaio que é Psicopolítica, onde fala disto. Pasamos da biopolítica á psicopolítica, que é esa política un pouco das emocións. A explicación cutre é, hoxe, nós, nas redes, dámoslle aos partidos políticos o discurso. Eles non teñen que crear un discurso e que nós o compremos. Eles fan discurso co que nós dicimos. Este é un bo exemplo. Toda esta polémica nace de que eu vexo como o PP denuncia que Cigansino creou uns materiais para falar nas aulas de Altrinón e dos incendios. Eu vin eses materiais. Efectivamente, falan contra a Xunta e todo así, é material político, a verdade. E falan aí de que non queren ideoloxías nas aulas. Eu tampouco. Pero é curioso porque eu ao ir mirar iso, doume por mirar outros materiais didácticos e chego a isto e quedo espantada. Pero este material estaba aí. E o PP no seu momento non dixo, non queremos que ataquedes pois eso, os nosos referentes culturais, isto é ideolóxico. Aí o PP non dixo nada. Dixo agora, polo de Altri e os incendios. O que quero dicir con isto? O que nós dicimos nas redes o usan para facer ideoloxía tamén. Case calquera discurso público hoxe pode ser collido por un grupo e crear del ideoloxía. Como fan a campaña que queremos oír. E de aquí tamén podo dicir como iso que se chama esquerda, o querer impoñer, non? Cousas que teñen que ver ca política infantil que hai hoxe de ti máis, ti xa fixeches peor outra vez. Lle están poñendo ao PP e a iso que eles din ultradereita, estanlle poñendo en bandexa o camiño para ganar votos. É que, de verdad, que neste mundo, neste país, ninguén vai abrir os ollos para ver por que nos estamos preguntando por que entran ideas totalitarias e a xente as compra e todo. É culpa vosa. É culpa vosa desde esa idea de ser acérrimos do meu partido, aínda que faga merda, eu vou co meu partido. E isto é o que lle pasou á esquerda. Isto é o que lle está pasando. Que agora chega o PP e colle o meu discurso, que eu xa lle dei, que é moi bo, PP, que eu xa o sei, que eu non estou metida en política por unha cuestión de principios éticos, porque eu, por exemplo, nunca faría o que fixo o PP, que vos poñedes co cu ao aire. Vides agora cunha cousa que xa estaba nesas webs, sí, para escandalizarvos como se a vos vos importase realmente a nosa cultura e os nosos referentes e símbolos culturais, como se de verdad vos importasen, cando eso estaba aí e ninguén lle meteu man. E, sobre todo,
e xa que fago este vídeo, e que xa que me meto hasta aquí, é que o fago sen parapeto, sen asociación, sen partido, eu xa estou excluída de todo. Os protocolos de educación para a detección das infancias trans son do PP. É absolutamente incoherente, sí? Que usedes agora, como campaña iso, que non vistes no seu momento porque vos dá igual, e porque está en liña co que a vos parece ben agora, polo que sexa, pero que fixestes protocolos para que eses que adoutrinan, ademais, fagan a clasificación da infancia por identidades. Eu son unha persoa que teño un discurso, é meu, mellor, peor, gustarache, non che gustará, pero é meu, non milito en partidos, nin milito en trapallada, nin tampouco en asociacións, porque non milito nin no feminismo organizado, porque tamén se ven estas cousas, porque me expuxéronme e ameazáronme, e tampouco o feminismo organizado me serviu. Porque o meu discurso tampouco lle vale.